A Feira de Viamare de Ribeira abre hoxe as súas portas. Trátase da 13ª edición desta Feira de Oportunidades, que se converteu nunha cita obrigatoria para a vila ribeirense. A apertura oficial programouse para a 1 da tarde, pero a carpa instalada no malecón de Ribeira xa estaba chea antes de que chegaran as autoridades, o que explica que esta feira serve para potenciar o comercio local. Estamos poñendo en marcha a xa 13ª edición de Viamare. Un ano máis contamos con 30 comercios locales e facendo desta forma máis próximo aínda ese comercio que temos de proximidade. Queremos destacar, quero aproveitar para destacar a gran importancia destes pequenos comercios como comercio kilómetro cero, que a veces nos olvidamos que son os verdadeiros comercios sostenibles. Non fai falta encher o depósito de gasolina para ir a comprar. Témolos aquí ao lado, un montón de oportunidades. Tendas de roupa, de deporte ata de perruquería. Danse cita durante toda a fin de semana en Ribeira, un total de 30 comercios locais que non quixeron perder esta gran oportunidade para dar a coñecer os seus produtos. Tampouco quixeron faltar a apertura de Viamare a secretaria territorial da Xunta na Coruña e o alcalde de Ribeira. De seguro que todos os que estamos aquí somos conscientes da gran importancia que ten dar a coñecer e poñer en valor o comercio de proximidade, actividades e feiras como esta contribúen dun xeito notable a conseguir ese obxectivo. Esta feira Viamare, que eu creo que é unha exposición imponente do que é o comercio de Ribeira, na que se pode ver os avances que durante estes últimos anos todos os nosos comerciantes teñen levado a cabo para mellorar o que é todas as súas infraestructuras. Como novidade, este ano a decoración da feira corre a cargo do Centro de Día Agadea. Recordar tamén que os máis pequenos poderán desfrutar en Viamare. Durante toda a fin de semana haberá hinchables e talleres de manualidades para que os nenos se distraian mentre seus pais fan as súas compras.